E fíxose o silencio, a maravilla de música. Deixádevos levar por esta viaxe, este son das apoutas dende aquí, dende a Ribeira do Miño, dende Castrelo ata a Guarda máis alá, ata as ondas bravas do oeste. Nesta viaxe, unha viaxe polos sentidos, de cara adentro, unha brente. Sempre hai unha brente, sempre hai un comezo, un punto de partida. A xeito de conxuro, vai esta repichoca. As apoutas, ai, meu ben, escorregadizas, fuxidías e pequerrechiñas, sen pétalos busquei agasallar ao vento. Flor encarnada nada non pudo ben, diminuto volcán con fonte de veneno. Serea do monte que trabuca os mariñeiros, moeda do tesouro da illa. Mel de raposa saborosa, infernal alcachofa carnosa, vagalume da noite bretenosa. Azafrán das apócemas afrodisíacas, beizos carmesí da meiga chochona. Ollo de sapo que un día viu un dente de león. Dedos escamosos da xafia do río. Vieiro abetuñando polo arco da vella. Cu de carriza fuxidía. Mel sen néctar. Peido de nogueira. Bóla do dragón milagreiro. Luz dos novos tempos. Imos ás póteas. Dicía unha poeta norteamericana, Carolyn Forche, estes versos: "Os berros dos que desaparecen poden tardar séculos en chegar ata aquí". No camiño sentes as consecuencias concéntricas. Por veces sentes vergoña de ti, vergoña allea. A vergoña do nós somos outros, nós non somos como eles. Eles non eran como nós, nós non estábamos alí. Porque sí, escoitad esta historia. O soldado do Exército de Liberación Popular non se sente responsable de nada. Só cumple ordes do capitán de infantería. O capitán de infantería só cumple ordes do comandante. O comandante cumple ordes do coronel, o coronel do Comité Central. O Comité Central tampouco sería nada sen as armas dos contrabandistas locais. Os contrabandistas locais compraron as armas a contrabandistas foráneos. Os contrabandistas foráneos móvense nos sumidoiros do mercado de armas internacional. Nese mercado de armas internacional hai empresas cunha autorización estatal. O mercado é un ente abstracto, o Estado somos todos. Os traballadores das fábricas de armas teñen fillos que alimentar, queren vender toda a súa produción. Os donos das fábricas de armas teñen fillos que alimentar, queren vender a toda costa a súa produción. Nin uns, nin os outros se senten responsables do proceso de morte. Igual que o soldado do Exército de Liberación dispara, cumple ordes, non se responsabiliza das consecuencias. E vós? Esta peza que acabo de tocar, a súa compositora está hoxe aquí presente e quería que o aplauso o levase ela. Proseguimos na viaxe, amigos. Vivimos demasiado tempo cerca da anguilla e a araña sabe. Sei, ladran como eu ladrei atado á cadea. Non andan as pobres. Viven na seguranza da retagarda, pardas nun palleiro ignorando a faísca que libran. Ser só unha icona virtual, unha máis, unha pinga do vasto mar. Viven na pantalla acesa da computadora. Creen que estamos aí, como Bruto á espera do seu César, afiando as coiteadas dunha revolución, mentres ignoran a choiva que cae sobre os prados cunha maxia insospeitada. Música. Río ao mar. E podería eu cavar na túa zona? Outros por min mellor farán, con mellores palabras. Que dicir eu da túa filosofía, da túa maiestra? Se só sei que de ti nada sei, se só sei que de ti non sei nada. Eu non sou quen, oh, dai monte, paladín dos lobos, da xustiza, rancor. Castrador da paixón poética flor, non son quen eu amante, Sócrates, nin Aflatón. Mais a unha bella pedra do país, como non a hei de amar? A túa máscara o disfrace dela. Esa pedra agora é pedra, e amais, Sócrates, tamén. Sendo así compañeiro, como non te hei querer? Busto do tempo de pedra que corre do veneno. Meteorito avarento do noso río. Que cada vez que o ves sae outro río. Outro miño no decurso do tempo. E nós, tempo, nesta vida vivente da vecilla amputada. Aquí estás outra vez connosco, oh Sócrates. A nena recuperada doutros anos e doutras xentes. Eu alento, estatua resucitada, de que onde nós hoxe regresas. Despois dunha longa noite boa madrugada. Outono vital, sempre hai un outono. Trae o vento un repenique de campás afastado. Trémenme os ósos como a verdade. É a responsabilidade do regreso. As mellocas engordan nun burato ignorando ser cedo. Crepitan as follas do outono nas extremas dos eidos. E non caen, e non nevan, e tampouco teñen pés que se esmaguen. Hai un moucho vello que leva lentes de sangue antigo, e non é o Merlín de Cunqueiro, porque os magos non teñen terra. O meu caxato xa cansado trabúcase nestes caborcos retortos. Só sae indemne o vento avelaíño que bufa, que trae canda el lembranzas dun pasado aborrecido, por iso mesmo, por ser pasado. Os recordos sempre son tristes, cando dos anos só recordas os cabodaos. E todo vai rematando. É o tempo de marchar. Ou quizaís volver, quen sabe. Hai certas cousas que só entendes logo dun despois, como cando volves. O sol caendo ao infinito tras o horizonte. A friaxe do escufusco dun día de outono perseguíndoche as costas. Hai unha liña de corvos partindo o ceo camiño ás nubes. O macuto vén resentido tras a viaxe. As pernas rabuñadas polos toxos bravos. Veño canso, como sempre no regreso. Entón, sucede. Mainiño, vai chegando o lene cheiro das castañas asadas ao lume. E apura o paso, mentras todo vai cobrando sentido. Thank.